Hola amigas e amigos, este tutorial, máis que un tutorial expresamente pensado para que toquedes a pandeireta, ven sendo como unha especie eh, de recomendación xenérica acerca quizáis do propio estudio do instrumento. Como vedes, eu introduzo con frecuencia, tamén con naturalidade, a palabra estudar e estudo. O mesmo que se estuda piano, contrabaixo, cello ou gaita, estúdase tamén coa pandeireta. Entón eu, na, digamos que no meu día a día, diferencio, no meu caso, cal é o momento de tocar no escenario, cal é o momento de tocar espontaneamente nunha foliada ou con uns colegas, e esos contextos tan divertidos, que en realidade son os contextos quizáis máis aquelados e, bueno, e dos que máis disfrutamos, e hai outro espazo que deberá ser o do estudo. Ese momento do día que dedicamos a intentar mellorar a nosa técnica, incrementar os nosos coñecementos, ser máis sólidos tocando, para, ao final de todo, ter máis independencia. É moi importante ese concepto de estudo. É moi importante que de alguna maneira dediquedes, si un tempo, por suposto, a divertirvos, a tocar en calquera tipo de contexto. Ademais, esta música ten todo o seu sentido aí, pero tamén é moi importante que dediquedes un ratiño ou un tempo determinado ao estudo concreto para mellorar a vosa técnica. E para iso, un dos elementos fundamentais, dende o meu punto de vista, é a aparición nas vosas vidas de un elemento chamado metrónomo. Un pouco tirano, pero tremendamente útil para mellorar a vosa técnica. Así que, eu teño un metrónomo, neste caso, a ver se non fago ruido, un metrónomo digital, pequeniño, que funciona con un jack, con cascos, pero tampouco precisaríades nin tan sequera ter un metrónomo digital. Con un teléfono e uns auriculares con un jack pequeno, abonda. Podedes descargar un app, hai moitos metrónomos, moitas aplicacións que fan esa función, ou mesmo online buscades metrónomo e vamos a aparecer moitos metrónomos como para tocar. Recomendo-vos que busquedes algún que non teña un sonido demasiado agudo para non facervos daño. Poñedes os cascos, adecuade o volume a escoitar o metrónomo e a pandeireta, que vades escoitar ademais un pouquiño máis baixa precisamente por ter os cascos. E eu teño unha pequena plantilla na que teño, por exemplo, pois os ritmos a tres, no? Pois maneos, todo tipo de xotas, valses, etc. E teño as muiñeiras, os pasodobles as muiñeiras, os pasodobles os toco con binarios, con pases a 4. Non vos fai falta nin compás, con que a claca este a 1, buscades un BPM, un ritmo. Eu vou a poñer un aquí a 115, por exemplo. Poñedes 115 nun deses metrónomos online e toco, por exemplo, unha muiñeira, concentrándome moito no tempo, na articulación e todas as cousas que fomos mirando ata agora. Recoméndovos ir sempre unha miguiña por detrás da claca. A nosa tendencia sempre vai a ser a puntillar para adiante e de un pouco, como se di en música, downbeat, un pouco por debaixinho da claca hasta que acollades e estedes aí no tempo. E acomodadevos aí, e iso, na repetición diaria, vai a facer que cando toquedes colectivamente teñades un tempo moito máis firme
que cando tocades unha peza a empecedes a unha velocidade e a rematedes logo a unha velocidade máis ou menos parecida e non incrementando 5 ou 6 puntos, é dicir que pode mellorar moito o colectivo, o combo e, por suposto, o individual. E, como sempre, despedimos o tutorial facendo un tema tradicional desta volta, a mazurca da Ermida, en Pazos de Borbén, provincia de Pontevedra. Di así. Se soubera que tiraba pasariñas por Mebrere, eu tamén daría palabra de outros amores non tere, de outros amores non tere, ai la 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 la, ai la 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 la. Por bailar la mazurca, solo por eso, por bailar la mazurca, lévanme preso, nena, lévanme preso, por bailar la mazurca, solo por eso. Polo mar abaixo vai, polo mar de Redondela, polo mar abaixo vai, que no corazón me leva, que no corazón me leva, ai la la la, ai la la, ai la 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 la. Por bailar la mazurca, solo por eso, por bailar la mazurca, lévanme preso, nena, lévanme preso, por bailar la mazurca, solo por eso. E nada máis. Estudiade moito, practicade moito, lembrade que tedes todos os textos destas cancións na nosa página web e que vos poden suscribir a esta canle de YouTube se queredes seguir estos tutoriais. Chao, practicade moito. Abur. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Rapaza, miña rapaza, o cariño que che teño na vida miña me pasa. Ai la la, ai la la, ai la la la.